O espazo dedicado a publicacións escritas continúa aumentando no Festival de Cine, onde o director do OUF, Miguel Anxo Fernández, presentou o libro Monseñor Quixote, o filme que nunca se viu, unha obra na que traballou durante os últimos 15 anos para completar con todo tipo de datos, fotografías e anécdotas do que foi a rodaxe desa película no ano 1985, en a que el, como espectador, estivo presente. Unha crónica daqueles días de rodaxe que seguiu no día a día e que trouxo a Ourense a un dos protagonistas de filmes míticos da historia do cine, como El puente sobre el río Kwai, Lawrence de Arabia, La caída del Imperio Romano, o Doctor Zivago. O máis sorprendente de todo é que a película nunca chegou a estrearse en España. Estivo inédita e máis, nun momento determinado, Graham Greene e o padre Durán que comprometeu aos frades do Seira que lles enviaría unha copia da película. Unha copia, se supón que en formato doméstico. Naquel momento dabas a transición entre o VHS, que recordades todos, e o DVD. Nunca chegaron a entregarlle, ata onde eu sei, nunca lle chegaron a entregar copia. É dicir, esa película está inédita en España. Por eso, esta tarde-noite, na Praza Maior de Cea, teremos a ocasión de ver por primeira vez as imaxes. Para lembrar esta rodaxe nun dos escenarios máis icónicos, o Mosteiro de Oseira colocouse no lugar un mural conmemorativo con imaxes da rodaxe e lembranzas. Hai moitas actividades que contribúen a dinamizar o turismo e, como digo, o cine hoxe en día é a fundamental. Cine, televisión, series, todo vinculado co mundo audiovisual. Por eso creo que é unha boa ferramenta esta para recoñecer e poñer en valor eses lugares de cine que temos na nosa provincia. Despois, para rematar tamén, dicir que, claro, estamos en Oseira, en este lugar fantástico, un lugar que xa ten un valor de seu increíble, pero claro, si podemos engadirlle ese valor a maiores ou ese plus que lle pode dar o feito de que aquí se rodase esta película, de que esta película trascendeu das nosas fronteiras, de que foi coñecida e vista por xente noutros países, pois ao final permítenos darlle un puntiño máis de valor a este lugar que, como dicía antes, xa ten un valor intrínseco incomparable con calquera outro lugar da provincia. Entón, a ver